Non vos podedes perder, os vikingos achegaron ao Vicedo. Vin a ver como é, se para o ano me gusta este ano, para o ano volvo. Eu penso que se van pelear. De momento estamos como maravilla, de momento. Mañana non sabemos. Esperamos que non pase nada. Que vas a llevar en todo, pasar ben, divertirse. E o tempo, pois mira, tamén o ves. Sabes como dicíamos a mamá? A chover se chove, a cantar o sol se canta o sol, está o tempo. Estou mirando a ver cando chega. Non sei, mira o que hai. E a su barco le llamó Libertad. E veñen vos patróns, da baixura, mas da altura. Veñen de todo. Como os non volcan. Digo eu, Estamos agardando a que chegue o barco para ver a recreación da batalla. Si, pinta de maravilla. Eu son o Bruno Ráfuga. Veño a picar no meu fillo que se atopa aquí neste asentamento vikingo. Preparadísimo. Pues somos vikingos que hemos desembarcado aquí en Ovicedo y vamos a sacar el pueblo ahora. Ganan los vikingos siempre. Ahora mismo estou comendo. É que fai moitísima calor, sí. Estás moi ben, moi ben. Estar aquí a disfrutar do espectáculo. Ben, está moi bonito todo. O tempo axuda tamén, entonces temos un forte e teñen que ganar, porque senón, como facemos? Queira non queira. Claro, eu son reíña, son Aslo, a muller de Ragnar. Está sendo moi valiente, me parece. Vamos a conquistar Galicia. Eu creo que sí, eu creo que van ganar. Por eso estou de vikinga. Chegamos detrás cos vikingos na mesma canoa. Viñamos a ver si a esta población a espabilábamos un pouco. Que nos vamos xuntar todos, vamos convivir, como ten que ser. Moi guapo, verdad? Vestido para a ocasión. Teño lle das armas. Si veixo sangre desmayo. Estamos pasando moi ben. Aquí na área grande de San Román, estupendamente. Menos mal que gañamos, senón, para beber, E arrancamos ya un touro. E ahora usámoslo para beber, porque está pouco. Home, é que hai que ganar. Home, vai vir a unha festa para non ganar. É para non vir. Somos fuertes, Para iso vimos remando desde logo. O principal é ganar. Ganar é pasalo ben. Pasámoslo de maravilla, estuvo moi bonito toda a representación da batalla e parece unha festa estupenda que a xente se anime a vir porque é maravilloso, cos nenos e todo. E o tempo acompaña, genial. Moi jorobada, moi cansada da loita e do tempo que fai e do mal tempo que había para entrar, moi mal. Foi moi complicado. Ao final houve recompensa, salimos co que pensábamos. Reventados. Eran pouquiños cristianos, pero ainda daban un pouquiño de caña.